A mi madriña temos un equipo... Bueno, a ver, pode estar ben. A ver. Mierda, non me metín polo teletransporto. Bueno, a ver que tal. Bueno, xa me dan ben. Joder, vamos chegar. Teñen moito mago, tío. Joder, que non sabes facer nada tamén. Ya, pero que queres? Se non conoce o campeón. É normal. Buah. Ese tira, pa diante tira un barril. Ca W Direime para mí mismo. Cae, tírase un pequeno dash hacia diante. É que tampouco ten moita complicación, E o W potencia o ataque, non ten nada máis. Non me gusta, Bueno, é difícil. Non é moi fácil, Matan. Nah, esto está perdido outra vez. Olvídate. Non, está indo peor. É que se saben xogar. Pero peor, Nah, non. Que lle den polo cu. Dios. Eu para estar baixo da torreta, a verdade é que paso. Buah. No, pero non te metas a él, que te vai joder con esa merda. Tens que apartar. Bueno, matei a un. Joder. Madre. Esta xente que se está poñendo tamén non sabe nin xogar, A mí non me jodas, tío. Están todo o puto cacho baixo da torreta. Non se pode. Eso tens que acertar, A cu non vale tirar a calquer lado, tens que tirar a xente, senón. Xa vexo, xa. E o panzazo tamén lle fai daño a xente, pero tens que pasar... Tens que dar o muñeco, sabes? Que por eso con ese campeón non é moi fácil, pero bueno. Se me está jodendo o vídeo. Home, claro, porque teñen todo magos. Moito É antes que claro, deberon envenenar ou algo que iba a... Teñen magos que tiran todo merda a distancia, tío. É o problema. É que ese campeón é difícil, por moito que che explique, macho. É un campeón Macho, que... pero aquí está mundo entrado como os outros, non É conta. neste, é aquí, mira, vente aquí, Onde vas? É nesta merda, este é diferente, é outro mapa. E agora escolles onde caes. É outro mapa. O sea, é o mismo Aram, pero é outro mapa. Joder. Madre mía. No, vos vete que te matan, Por eso xa. No, si non matan xa, me cago en Dios. Sí, jódete. Ahí está este. Este sí que lle mato. Bien, ahora a ver se das apartado del. Bueno, da igual, non damos apartado del. Cando morre, ten unha pasiva que lle permite facerche daño, sabes? Por eso é mellor apartar del, pero non sempre se dá. A ver, eu de ti compraba resistencia mágica e iba tanque, pero é que... Se non van te volar, vamos. Joder, tô jodido. Sí. Que non me gusta o personaje. Porque é difícil, é que non che podo explicar porque que eso é práctica. Por moito que che queira explicar, olvídate. É un personaje jodido.
contra xente que sabe xogar algo non é fácil. Mas este mapa parece máis malo, Non, tío. o mapa é o mismo, é o mismo. Non é o mesmo que o outro. Si, joder, exactamente o mismo. Se non será o de onte. O de onte é o mismo, o Ngaran é o mismo, man. Pois non sei, pois estaba do outro lado ou algo, porque eu non vexo diferente. É diferente porque gráficamente é diferente, non te meter na torreta, animal. Gráficamente é diferente, pero os mapas son sempre igual, unha reta para diante ten o mismo. Por que non matan, tío? Porque che tira a ulti. Non matou, cabrón. A ulti do teu é un barrenazo que tira tamén, un barrilazo grande. O campeón está guapo, pero non xogo moito, Non Joder. podo aconsellar tampouco con el. Pero non xogo un carallo. Mira, vou entrar a estes. Mira que ben. Cuidado. Joder, non me movín en 5 anos, tío. Nah, moi mala ulti, a donde vas, colega? Vaya ulti de mierda tirou. Yes, que sabía que estaba aí. Joder, mío, vin. Tens que facer resistencia mágica, tío, que son todos magos. Busca na tienda ítems que teñan resistencia mágica. Joder. A ver, logo. A ver a este. Joder. Nah, pero o ítem que fixetes é AP, é o problema que ten. É Non é AP? de resistencia, non é de Eso. resistencia mágica. Que non é de resistencia mágica, é ofensivo. Mancho, pois aí poñame recomendado. Xa, pero non ten que ver. Non che recomenda para esta partida, recomenda en general. Pero esta partida, sendo todo magos, tens que facer resistencia mágica. No, ponía bueno contra dúas personas. Bueno, xao, pero non entendes. O que poña aí da igual. Esto é unha merda, os putos niños. Pero os minions da igual, tío, que tens que dar a xente. Dalle un panzazo. Panzazo a ele. Matei-no. Non. Ni lle deches Pois siquiera. que mal, que mal, tío. Tirache da ulti aos minions, macho. Ti que loco estás. No, tirei pero non acertei, joder. Tirache aos minions, creo, Ti estás loco, tío, non lle... este matou-me. Casi o mato, tío, dixo, mata. Home, bueno, por lo menos. Vi. Faime caso e fai resistencia mágica, que é a única maneira que tes para aguantar algo máis. Bueno, pues a ver que me pon. Este, que é mágico, pon. No, pero é mágico de daño, non de resistencia, macho. Joder. Claro. Compraches daño, pero estás comprando todo daño, entonces non aguantas nada. E como non vas a acertar moito tampouco os combos, No. deberías ter máis ben resistencia. Sempre o teu ben, polo ben do teu ben e da partida, porque para que te poden en 5 segundos. No, pero non se acerca a nadie, é o problema. Que se van a acercar nunca. Toma, ese mato. Ande, por cabrón, bicho, ¿no? Bim. No, os outros no. Buah, non sei, pero ese tipo de ser un multi como botou, Eso parece, macho. É que se non te faz resistencia mágica non aguantas nada. Porque Pues son todos ahora magos. Ahora teño que acabar o ítem que eu estou facendo. Supoño. Pero que entre o acabas e tal acabou a partida, se cho digo eu, Joder. Non porque non podo... Vamos, home, pero axudádeme.
Home, derrumbe bomba. Ay, no me gusta o Dragas este. É difícil, macho. Nah, é imposible ganar aquí. É imposible porque non. Hai un tío que xa vai 3-7. Xa, esa estará todo cheto ahora. Vai 3-7 de mal. Mal. Me cago. Joder, nada más hay xa me acribillan. Claro que están aí todos, joder. Al menos este mátete. Pichelo. Vin, pero da igual. O sea que vou a full resistencia e acribillanme igual e como sempre non hai nadie que vai a tanque. Pues nada. Poco a poco vamos matando. Que va, está perdido. Olvídate. Pues nada. Tira flash. ¡Hijo de puta! ¡Toma! Y aquí mátate. No, no mateo, sí. Sí. Pero tira as habilidades, cacho animal. Eres ben malo, me cago en Dios. Me cago. O Drepor non sei que é, ese é malísimo, tío, vaya cáncer de tipo. Estará empezando. Oh, es que yo tampoco loco que aprenda. Oh, papi. Variante. Yolo. No, ven aquí, ¿por qué no ves? Ah, escapa. No. ¡Vacío! No quedaba nada, había que ir adiante. Me queda igual, o que non ganamos, que lle den polo cu. Eu paso. É perder o tempo. A xente aquí non sabe xogar. É perder o tempo. Cada vez que me tiro estou eu solo. Macho, é que é así o LOL, macho, levarás moitas ganadas xa. E dixo, vou non meter con chungos. Que va? Son malos os colegas. Bueno, pues eu mato estes por menos. O de puta, ven o... Puta. Pues nada, hombre. Ver. Vamos a por este que ven aquí detrás. Se me están intentando matar, eu non podo ir a por nadie. Joder, se me llevó por vida. Por mí, ter tan poca vida, hijo de puta. Toma, ¡ah! Que va, ese solo mata a vos a todos, é imposible. Está mal perdido. Xa dixen de rendirse, pero non se queren rendir. Pero nada. Parece que no.
Pues parece que no. Os que non se rindan, pero ganar non vamos ganar. No, no, ahora xa no. Nin agora nin antes, quer decir. Desde o minuto 5 ou 6 que non ganamos. Son moi malos, joder, eu vexo como xogo. É totalmente imposible. Pues Joder, mira, se xa, é que un tío solo matos, joder. pues aquí xa está metido. Bueno, é flashea, eu alucino, tío. Pero que hai que matar os minions, senón acaban nos cabase. A xente lárgase por aí a facer o que lle dá a gana. No, no, ahora xa olvídate. Están aquí xa de lado. Pero é que eso xa foi antes. Entón, para que non nos rendimos? Joder, pues non sei, pero será que de todos, sabes? Están xa aquí de lado. Se xa nada, se está a media vida. Pero entón para que non se rinden? É que non entendo. Joder, pues eso xa non sei. Pero bueno, non lle queda nin un minuto xa. Claro, é que hai que limpiar a mierda esa. Son moi malos. Nada, xa están aí os 4. Non ves que non lle dan xa. Non lle dan porque saben que nos están rindo de nós, tío. Por eso non me gusta xogar este tipo de partidas. A xente é imbécil, tío. Se ves que son tan superiores, ríndete. Que é un puro puto cu. Que non se estean puto chuleando aí. Pues nada. Están putos carallando. Que pudieron acabar a partida fai media hora, hombre. E luego sí, porque non lle damos. Xa, claro que non lle dá. Están esperando a escarallarse aí e a matar a máis. É o que están facendo. Claro, macho. Va, unha putada. Non nos toca xente boa. Que va, se na maioría das partidas do LoL ou carreas ti ou perdes, tío. É así. Ou eres ti o bon, ou xa che digo que perdes. Se eu vou tanque e son o que máis daño fixo da partida, como vamos ganar, tío? É que é imposible. A ver, vou mirar logo. 28.000 de daño fixen. O que máis daño fixo da partida. É imposible que ganemos se o tanque é o que máis daño fai da partida. É imposible. Eu non máis fixen 7.000. Porque non sabes usar o tipo, macho, que lle vas facer? O tipo malísimo. Non é o tipo mola un huevo, pero para empezar, se vas a P non podes levar garras de inmortal. Ti colliches unha will que é pa tanque, o sea, unhas runas que son pa tanque. Entonces, despois fixeches este daño. Claro, eso é o que non se pode facer. Pero bueno, é normal, joder. Pero o que non me espero é que os outros sean tan malos, tío. Darlle a última ou que queres? Fua, que xa é moi tarde, non sei se dá, macho. Son 15 damos minutos. máis cedo. Fua, bueno. Ya estás a media, va, que son 15 minutos. Venga, dalle logo. É que, bueno, eso é, eu que sei, a ver, outro día ganamos. Dúas ou así. Joder, pero porque non podo ir ao tanque, se vou tanque non teño daño. A ver, teño daño, fixen... Teño daño para facer o que fixen, pero non podo facer máis, porque son un tanque, sabes? A ver que me toca. Quen é Karma? Un support. E que fai? Más que nada soportea, bota habilidades hacia diante. Un mago. Que Kratos xa pode ser un error. Cóllese. Sigo sin runas. Pero ponas, joder. Ponlle as runas aí que vexas ti. Joder, pero se vou loco. O sea, cazador do golpe bajo, que é isto? Cazador interesante. Joder, macho, non teño ni puta idea. É que non sei... Primer golpe, buah. Pero ti colle as runas de... Vamos a ver, é que non chas vexo. Buah, que non sei, aparece aquí unha imagen, bueno, igual. É que podo coller Pero que moitísima. imagen? Ti dallo o da baixo de todo a izquierda. E aí é onde polas runas, aparecenche 3 na máis. Claro, pero depois entro, e depois dentro de 3 pon inspiración, dominación, calzado mágico. Buah. Non entendo eso, tío. É que non lle tes que dar o do medio. É igual, é que sin estar aí non che o explicaba. Podes quitar unha foto. Sí, se lle quitas unha foto. Técnica é que as preprogramadas están no botón da izquierda. No medio, pero no botón da izquierda de todo. Sabes?
Joder, eu creo que lle din a izquierda, pero depois entreme dentro e podo cambialas. Claro, pero non fai falta que as cambies. Ti collas que che pon das tres que che programa, collas que vexas mellor, tío. Buah, pois, Que non máis ou sei. menos van a ver, eu que sei. E se non pregúntame, porque outra forma non hai. Máis ou menos... A ver, as rojas son as de ataque, as verdes son as de defensa, e as de utilidade son azules. E non hai máis, tampouco. Si son rojas é que son ofensivas, de ataque. Vamos a ver con esta, a ver que tal. Con eso que vas facer é todo o que che recomendan, e despois vas a estar atrás de todo apretando ulti. Apretando últimos. Sí, porque a ulti dalle a todos. A ver, comenzar capítulo. O que tens que facer é darlle a Qs pa diante. E a E non a podes ter activada porque fai daño. E a W é un muro que ralentiza. Vai, está aquí. E que faz aquí? Quere morrer, ou? Matando a alguén. A ver como non dirou, tío. Por que non morre, oh? Joder, porque terá moita vida, tío. Me cago en tal, casi morro, Se non teño maná, isto é unha puta merda. Porque activache la E, xa te dixen que non se pode activar. Que gasta No. muchísimo maná. Mismo hora. Pero se xa che dixen non vas a empezar, non podes ir coa E activada. Eso a E solo é cando esteas cerca da xente. Porque se lle dá a xente, fai daño, pero se non, non a podes ter activada. Oh, pois eu dinlle, claro. E agora como se colle? No, nada, ahora nada, non tes maná, olvídate. Non Ai, que bien, no? Como? O sea... Tes que morrer. Non hai outra. A vida esa dá un pouco de maná. Pero xa está. Solo podes ter activada a Q, que llevar dando Qs. E fai daño, pero non chao. A cal? A W pon un muro que os ralentiza. Pero telo que poñer cando pasen por él, senón non sirve de nada. Buah, morrín. Sí. Ela porque non morrín. Que morrín só, pero é unha pasiva que ten. A ver, ahora que compro aquí. Esto es todo AP. E é cando voto logo. Cando estean cerca túa, nada máis. Ahora. Sí, cando estean rodeándote. O acariceno. Ahora quita porque che gasta maná, xa te vas fijando. Ah, sí, xa vi. Oh, teño aquí este. Tens de quedar. Cando estean cerca túa, encima túa activa. Xa. É a E, non? É a E, sí. É a E ou W? A W é o muro. Vale. E a W bota ya tamén para ralentizar, se ves que che escapan. E a ulti, para tirar a ulti tens que poñer lexos. Ponte detrás das torretas e tela que manter pulsada. Que me jode este. Se está cerca, dalle. ¡Wow, tío, no! Ah, joder, ente. Bueno. Es por ir muy pardiante. A ver, tirache la ulti ou no? Sí, pero non lle digo a nadie. Joder, porque tens que mantela pulsada. Se a quitas, non se tira, Claro, Tens que manter o botón pulsado. O sea, o máis importante do campeón. Porque senón non faz nada, xa cho digo eu.
O máis importante é a ulti. É o que máis daño fai, porque lle fai aos 5. Dalle aos 5. Oh. Buah, pilloute. Llena. Matoume. Tío! Matei novo, no. No, que iban matar. Ou si, bueno, morreu, non sei que non matou, a verdad. Ah, se non o matei, axudaría. Un poño. A ver, pues no este que compro ahora. O que Mierda! moi adiante. Joder, se foi un fatal, tío, que fixen, sos normal. Activa, bueno, se activa. Joder, que puxen de chino na teño con deles. A ver, esta vez vou con un A de carry, Entonces, Home, a ver, ganarás. non vou con un tanque. Podo facer algo máis de daño. De que decir, podo facer eu algo, non? Antes... Depende, é que se non vas con un personaje de daño, dependes dos que fan daño, tío. A partidas ganan os daños, sabes? Ni máis ni menos. Dios, que mal, tío, que non sei facer nada, que me matan diario, mira pa aí. Diario. Nada máis ir e bras. Porque é un mago, joder, que... Que me matan por nada. Porque é un mago, os magos non aguantan nada, tío. É así. Teñen moito daño, pero non aguantan nada. Bueno. No, non estaba aí per... Sta matto perché non mi bene, boh. Sí que mataches a un. Boh, A ver, pero cando tires a ulti, tens que manter o botón pulsado, que eu creo que non lle estás dando, Non sei. É o máis importante, bótate para atrás, tens que estar apartado, se che paran, podes che cortar a ulti ao personaje, entonces claro, se che cortan, pues non a tira. E se non a tira, tomaches polo cu, porque é o máis importante. Ahora, se lo te mato a ti, cabrón. Si non va, no, joder, pum, pero vamos a ver, se deixei nos dous, bichos nos dous. Xa, pero bueno, se fixeches daño está ben. Entra, Joder, desaparece todo. Ese non é, apártate del. No, non me deu tempo, Morriches, creo. Non borré por nada. Non sei eu. Hijo de puta. Madrín, tío. Que lle vas facer? Venga, va, que compras unha vez.
Joder, en serio? Sobrevive. Mataron todo. No, pero sobreviviu. Cabrón, va, por que va a andar? Non sei, non Tío sei. que entra en invisible, oh. É un personaje que entra en invisible. Joder, é que non me jodas, ó. Entonces se te sales moito de tal, mátate. En invisible. Estou movendo diario, tío. Movendo diario, joder. Pero por qué? Dale, joder. No. Estou intentando. Joder, no paso más tiempo. Bueno, levamos 5 minutos. O sea, 15. O sea, 15, no, 11. A ver. Pero paso más tiempo muerto que vivo, que decir, joder. Ah, xa, vai tanto para diante. Pero que ese é moi blando, macho, pero é igual. Fai moito daño. Wow, se non fixen nada, estou mal tempo muerto. Cando teñas a ulti, ponte para atrás. E apreta a Teño ulti, 15 avísame. segundos. Pues a ver, 15 segundos. Eso, cando fagas eso, avísame. Ponte nesta torreta, aquí máis para atrás incluso. Más aquí llegou. A ulti, claro, a R. Cando É para o mando. No, que vai sola, non fai falta que mandes para ningún lado. Ah, pues se vou. Vai, Vale, dalle. Ves? Eso falle daño. Pero que lle fixo se non matou a nadie. No, porque estaban a tope de vida, pero daño fixo, joder. Puta merda. Nah, a ver, que tens que ter máis... Ui, unha seta de timo. Cuidado con ese, cuidado con ese. Ah, matame. Esto fácil, tío. Paso más tempo muerto que yo, tío. Xao, porque xa me xogaron. Saben xogar, macho, saben xogar, ti non sabes o que fan os campeóns, é o problema. Bueno, si por lo menos... O problema é que ao non saber o que fan os campeóns, xa é jodido. Teño que morrer porque teño moita vida, Pouca vida, quero dicir. Dale, aquí te esquina. Sí, mira este. Joder, macho, esto es imposible. Y Shekshah, es que bien lo ves, tío. Flasheouche, joder. Flasheouche pa pillarte, sabes? A que me pilla siempre. Que lle queres? Joder. A partida vai ser moi difícil de ganar. Se están ganando ellos, ¿no? De momento sí. Joder, a mellor ganamos, pero está complicada, non sei. A ver que pasa.
Joder, si este está aquí ao lado. No, pero é que o problema é que tens que acertar ya Q. Va, certo, certo. Tío. No, non desactive la S, te van matar, da igual. Si está ao un puto Que lado. tens que dar moitas veces é a Q, non a E. A E... Da igual, unha vez que te mataron. Está ao puto lado, joder. Pum. Ya. No, bueno. Dixo, xa mataches moito por eje. A ver se me xera por... No, ese non nos acerquedes, que é falso. Mierda, pues dar que me ha demasiado. No. Joder. Puedo dar ya ahora, a R, a ulti. Sí, pero ponte ben para atrás, que te poden cortar. Ponte máis para atrás. Ahora. Cuidado que la caemos seta aí. Joder. Que susto me deches, oh. É que había unha seta. Iba por lo outro todo confiado. Nah, mataron, pero como sempre, claro. No era, me da un tiempo, no. Joder, é que hai un timo tamén, tío. Me cago en Dios, é que me cega. Xusto ten que haber eso. É increíble. Joder, parece que vas máis tempo no posso ver. É que se non queres morrer non te metas con eles. Estente simplemente atrás. E Sí, tira... sí, te vos tira, detrás. tira a R cando a teñas. E senón, algunha vez, pois podes te suicidar, pero coa E activada. E dándolle todas as cus que poidas, a ver se lle acertas a alguén, non? Non hai moito máis que facer con ese campeón. Mira, mátame xa. Anda, de casualidad no, parece de casualidad. Hai que quitar a seta, senón estamos jodidos, No, pero que pillou aquí ese, oh. Joder, está jodida a cousa, está jodida. Ah, xa morreu. Oh, sí, oh, está moi igualada, É o que está, máis que eso, está moi igualada. Sí, sí que está. Non debía, porque temos un equipo para ganar de sobra. Pero claro, como que non sabedes xogar... Cuidado, que te pilla. ¡Buah, pero que me pilla! Pero estamos aquí tres, joder. Cojones, como me tensionar. ¿Qué ¿Por qué me...? Que tres, si non... Estábamos tres aí e él tiña la de vida, joder. Parece máis tempo no fin de me canto do último día. Joder, porque claro... Se te posa lo loco para que te pillen, normal, macho. Xa te dixen que eres un mago e non tes ni do... non aguantas, sabes? Joder, pois tampouco fai tanto daño, Sí que fai, oh, que pasa que hai que subxogalo. Un mínimo, no. Pero sí que fai. Agora, se pensas que vai facer daño só apertando o botón, é que claro, tes que acertar as habilidades, que é o problema. Pero todos os magos son así. Bueno, se está peor, a otro está muertísimo, joder. Home, que... Venga, va, xa lo mato. Pero Imposible. que hai suicidas, te joder, non ves que están xa aquí?
Bueno. É que ese campeón é de papel, pero fai moito daño. O que pasa é que non aguanta. Por eso me parece que non fai tanto, macho. Sí que fai. Pois será porque ti sabes xogar, porque senón... Claro. Pero sabe calquera, que é un campeón faciliño. Ese sí que é fácil. Sí, Pasa pois que, onde se... tío, o problema non é saber xogar o campeón, é que non sabe xogar o LOL, que é diferente. Pero vou facer daño a todos. No, que non están vivos, están todos mortos, Ah. non des AR. Ojo, el nível. Están todos mortos ahora mismo. Acabamos de matar. Si das AR, tirar con ela, Mano, pois ti dime, cando vaya para atrás... No, cando vexas que están vivos, tes aí o contador. Un pouco máis para atrás agora. Oye, No, tírate máis para atrás, que aí poden entrar, macho. ahora... Sí, ahora dalle. Va, tío, non me dei movido. Costaron, mano. Aí está. No. Mano, matei. Non nos matei. No, pero se o caso é facerles daño, non matalos obviamente non nos van matar con unha AR sola. Creo que Eso... perdimos. Eso nada de vida. Creo que perdimos la partida xa, Porque está moi adiante, sí. Claro. É que eu solo non me dou matado aos 5, é imposible, tío. Tienes que dar. Tío, a ver como. Va, a ver que xa están aquí, dormido. Acabo de matar a un. Todos, joder. Que perdamos con un Master Yi, tío, manda carallo. Un Veigar é un... Desactiva a habilidade que che gasta moito mana. Se digo que está moi igualada, Pero porque a xente xoga mal, senón isto tiña que estar ganado. Oh, non sei. A ver, esta é a última, Ou ganamos ou perdemos. Ganamos esta hora. A ver. Vou con que? Coa ulti. Vete para atrás. Pois dalle a ulti desde atrás. No, que non metei! Está. Pasa, trofeo me gancho. Hijo de... Vale. No, ¿por qué se recuperó de todo? Explícame. Eu que sei, macho. No, ahora xa Ganamos, acabou. acabou. Sí. Isto ganámoslo xa, Mira, se tascai aquí, meu vello. Oh. Pois sí, acabou. Sí, ahora sí, xa che dixen que era a última, se ganamos non acabou. Tamén, ostras, tamén durou, Sí, esta sí, porque estuvo moi igualada, que dicías ti. Pero non debía estar, tiñamos equipo para acabar antes, Tiñamos equipo para acabar moito antes. Tiñamos un equipazo, É que a composición importa, macho. No MR, jeje. Que non é MD. MR é resistencia mágica. Quere decir que o seu equipo non fixo resistencia mágica. É o que che dixen ás veces os tanques teñen que facer resistencia mágica, senón, buf. É que depende da partida, depende da partida. Mira o daño, a ver, que fixeches. A ver, Pero che digo, ese campeón fai daño solo apertando R, é unha barbaridade. Pois non fixe moito. 29.000, e antes canto fixeches, a ver, canto fixeches na anterior? Bah, igual 7.000. Por 29.000 é 3 ou 4 veces máis.
Ya tamén durou o doble, o triple. Bueno, é verdade, durou algo máis, pero me cago en diola. 29.000, fixaches daño, tío. Pero se non sabes xogar, macho, se é a primeira vez que xogache o campeón, a primeira vez, non ter ni puta idea, e fixache o mismo daño co Veigar ese, non o ves? O Coco Bogo 32. Non te das cuenta? O mismo daño. Ah, sí. E o Coco Bogo 32 pensas que é a primeira vez que xogo o xogo, ti pensas, ou? Ni de coña. E como se chama este campeón? Así compro. Cartus. Aí tes. Pois, Está moi ben, para Aran está de puta madre. Se é que apertar un botón e fai un daño de hostia. Ter un pouco de tiro que non te pillen, porque é que esta vez había o Blitzcrank, que ten o gancho. E claro, ese jodíate. Pero bueno, sí. pero está moi ben, joder, hostia, o campeón está moi fácil de usar, É usalo unhas cuantas veces máis e xa está. Xa aprendes. Non. Está Bueno, moi pois guapo. está a ver logo. Bueno, pois macho, non te vou dar máis, que senón xa moi tarde, tío. Sí, no, ahora sí, xa non pensei que fora durar tanto tampouco, Que lle vas a dar agora? Pois non o sei, macho. Creo que lle vou facer un colacao ou algo así. E a ver se está o Carlos, porque o Pancho está de vacacións. Así que nada. Que lle estades dando? Ai, xa me dixeches o xogo ese. Sí. Hai algún máis, Temos algún máis por aí. No, pois tranquilo que ese seguro que me van, mi madriña. Ai, sí, Como se chamaba? Xa, Xa igual. xa non me acordo cal che dixen. É que estamos a varios. O Death Island. Pero ese non lle xogarei. Xogarei outro que comprou agora, que é o Shap non sei que. Shap of Flame ou algo así. É como un Diablo. Como un Diablo, pero vas 4 xuntos e vas matando bichos por fases. Ah, está ben, logo, non? Sei, non está mal. Parece o LOL, sabes? É unha cosa parecida. Oh, Pero bueno. contra a máquina, non é, son bichos, non é contra xente. Temos que estades así falando e todo. Ainda é entretenido. Bueno, pois nada, macho, falamos mañá. Falamos mañá que senón é moi tarde, vale? Ok, pois veña, macho, descansarlle. Veña, igual, falamos mañá. Veña. Chao, chao. Chao.